Simpática, claro, que maravilla. Que maja, que pena. Vaya a echarme máis veces. 1200 temos o luns, non digo nada e digo todo, atentos. E ti non levache nin vaca nin boi a Sober, e precisamente en Sober está Volmente, que recuperou un dos entroidos máis tradicionais onde desfilan carraboleiros e señoritas, que creo que están preparados xa por aí, Damos unha benvida con un aplauso. Venimos por aquí. ¡Qué espectáculo! Muy guapas, muy bien. ¡Qué guapas, qué guapos! Veos por ¡Qué aquí. espectáculo este Se traje! xa ven? ¡Qué maravilla! Este ganchillo. Isto é unha colcha feita toda a mão, sí. É unha colcha de cama? É da época, é do ajuar de bodas da miña abuela, así que xa ten uns aniños. ¡Qué bonita! E bueno, é que en verdad, pois as señoritas iban con roupa que tiñan na casa, eran mulleres labregas que traballaban no campo, e pois non tiñan roupa moi elegante, o máis elegante estaba pois no ajuar de bodas. Claro. Ajuar de bodas é o... Sí, bueno, as sábanas, a roupa de cama, o que se regalaba antes por as bodas, a sábana de liño. E o paraguas tamén? Feita a mão. Bueno, o paraguas xa é unha... Este de vos. Isto xa foi unha innovación. Vale. E unha interpretación, porque falamos dun entroido recuperado despois de 50 anos, no que entendo que tivestes que acudir, antes mencionabas o teu avó, os maiores. Os maiores, claro. Como era o centroido? Que sabemos do que era o centroido? Pois un pouco que nos contaron, pois eso, non son meu avó, senón a Olga tamén, contounos moito sobre, bueno, os traxes típicos que solían salir nesa comparsa, non? Que facían por todas as parroquias e demais. E, bueno, non só eran as señoritas, e que as señoritas, pois, era un que se repetía moito, porque ao final era moi fácil coller da casa roupa, as sábanas ou as colchas. Máis fácil que coller os carabolás. Non, é que carrabolás son estes, Carrabolás. Carrabolás, Ou carrabouxos, son ou tamén. carrabouxos, carrabolás que non andan nin pa diante nin pa atrás. Entón, podíanse coller moi ben. E que é a misión do carraboleiro? Que fai? O carraboleiro, pois o carraboleiro era, bueno, era un paisano que había ali na nosa aldea que andaba coas cabras e como daquela non había centros comerciales para comprar a roupa do carnaval e lle gustaba moito o entroido, aproveitaba o que tiña da natureza e o que tiña dos animais. E por iso é unha mezcla xuntou e fixo este traxe e saía a pasear polas rúas da aldea e por iso quixamos recuperar porque nos pareceu un pouco original. Original porque... pero eso fixos expresamente para o carnaval. Claro, el facía po carnaval, claro. Ocorreuse colleras... Como lle chamades vos a eso? Carrabolás. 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 Sí, o Google tampouco sabe o que son os carrabolás. Vale. Sí, que chamamos tamén carrabouxos. Pero entendo que, ademais dos carraboleiros e das señoritas, hai outras figuras, non? Diferentes. Sí, os maragatos, tamén, bueno, que eran... Bueno, eso José Manuel sabe millor, que falou con Olga e estuvelle... Sí, a ver, hai varios personaxes, o que pasa que non damos feito. Empezamos por pouco e supoño que coas ganas que teñen esta xuventude que temos na aldea, isto cada vez vai ir a máis. Non queremos chegar como a Xinzo, nin a Verín, nin a Laza, ao Triángulo Máxico. Nós somos un puntiño máxico dunha aldea no sur de Lugo que queremos recuperar as nosas tradicións, Sí, señor. o entroido que ao final perviviu nas nosas aldeas. Claro, e quedou 50 anos agochado, e cando foi o momento no que vos dixestes vamos recuperar isto? Bueno, pois fai 2 anos que, bueno, Cristina montou o camping de autocaravanas e, bueno, pensando así con cas casas rurais, o Lar das Alburiñas tamén, Casa Ferrador, bueno, pois un pouco queríamos ser o motor, non, de dinamización do pueblo, de manter a cultura, as tradicións. Bueno, xa organizamos un mercadillo en Nadal e a partir de aí pois empezamos a falar, bueno, e o entroido como sería aquí? Empezamos a falar, pois eso, ca xente do pueblo e
atopámonos que foi tamén un pouco de sorpresa, non? Que todo o mundo falaba que os carnavales en Volmente, pois que eran a hostia, que se facía un... Sí, tremendo, podemos Sí, decir. a ver, daqueles había moita xente, entón tamén se xuntaban o resto das parroquias, en Proendos viñan pa ali Claro. o luns, en Anllo, hai moito... Pois parabéns, porque eu entendo que a xente maior que vos axudou a recuperar este entroido, agora ao revivilo, Sí. ten que emocionarse, non? Bueno, o meu abuelo ten 90, ahora vai cumplir 94, e ese ano o primeiro que volvimos, porque claro, en Galicia si hai festa, hai comida, e si hai comida hai festa, vai ¿no? avanzado. Entonces, bueno, empezamos con esa comida popular do cocido, e bueno, el veu elí e tal, estaba todo contento, porque claro, era como... Vos recordades esta festa de pequenos? Ou de pequenos? No, eu de Xa non a pequena recordades, xa non non? a acordaba. No. Home, non veixo a moitos de máis de 50 anos, pero sería complicado. Gracias, Prouqui. Ainda que a barba diga o contrario. O certo é que ben falas, que aquí cando falamos de festa falamos de comida, e unha das mellores festas que temos en Galicia, e ademais moi diferentes, son os entroidos. Ben aí xa o entroido, queremos estar ben informados de como gozar dos diferentes entroidos que temos pois na nosa terra. Raquel Atanes,